Os talleres acumulan esperas polo amplo volume de traballo, a vida dos vehículos alóngase, aínda que non se rexistran colapsos pola falta de recambios. Son numerosos os talleres de toda Galicia e de parte do territorio nacional que teñen problemas pola falta de recambios. O estalido da guerra en Irán agravou unha realidade xa complicada no sector ao alongarse no tempo o envío das pezas. Pero afortunadamente non todos os talleres están a sufrir esta problemática. Nós non estamos notando tanto a casuística da guerra como tal, os retrasos nas pezas, pero bueno, na nosa marca é unha marca que ten estocaje aquí en Europa e non notamos eso a nivel xeral. O que se está a dar no seu caso é un aumento das listas da garda, xa que Hai un aumento de traballo importante e eso está derivando en listas de esperas, pero bueno, vamos intentando leválo o mellor posible e adiantando o máximo que podemos. a tendencia entre os condutores e propietarios de vehículos é alongar a vida do seu coche o máximo posible. Sigues envellecendo o parque móvil, a xente sigue aguantando un pouquiño do coche, aínda que os datos de estadísticas de ventas son bons, pero por outra parte a paradoja é que tamén sigue aumentando a edad do parque móvil. Outra das cuestións que se teñen en conta ao mandar o coche ao taller é o prezo dos recambios. A pesar da inflación e do incremento do importe, en xeral están a ser accesibles, aínda que dependendo dos traballos que sexan preciso realizar. Cada vez o que se está facendo é reparacións máis grandes, que antaño o cliente pois declinaba máis cambiar o vehículo e agora está guardando un pouco máis o coche vello e facéndolle reparacións máis costosas que antes non se facían, eso sí o notamos. De que xa digo que a tendencia dos datos en ventas é positiva, pero por outra parte, claro, a xente pois sigue guardando do seu coche. Agora queda por ver como evolucionan os prezos nun futuro e as provisións de pezas precisas para realizar cambios e mantementos nos vehículos que precisen pasar polo taller.